A ver, chicos, contádeme un pouquiño que fixéchedes neste capacho, a ver. Primeiro collemos o capacho, despois fomos a buscar terra. Metimos a planta na terra. Plantáchedes logo, non? Sí, Moi ben. e agora botamos de auga. E botáchedes auga, e hasta onde botáchedes auga? Hasta, bueno, Cal era o vosso experimento? Plantar o jacinto en auga do estanque, bueno, en terra, e que quedara... Donde? Ao fondo. Moi ben, entón esa auga a trouxéchedes do estanque, vale, perfecto. A ver, contádeme o vosso experimento, a ver. primeiro collemos un capacho e botamos auga do estanque hasta máis ou menos pouquinha. Despois puxemos o jacinto para ver se flotaba. Para ver si flotaba, e flota o jacinto? Sí. Flota o jacinto. Entón, e agora que? Que facemos? Hai que esperar a ver... Hai que esperar. Que esperamos? A ver, vos que pensades que pode pasar? Vos que creedes? A que crezca. Eu creo que non é grande. Vai a medrar? Que vai a facer ese jacinto aí na auga? Seguro. Como? Vai a medrar? Ti crees que vai a medrar? É algo máis? Vai a cambiar ou vai a ser igual? Mais grande? Vai a cambiar, é que vai a cambiar, Carlos? Non é ser. Eu talo vai a ser aí un pouco máis. Ai, vai a medrar o talo, pensa Jairo, non? Bueno, pode ser unha boa... unha idea, non? Moi ben. Primero tenemos que coger una piedra plana para que la flor no se cubierta de agua. Para que non se cubra de agua, que non asolaje. Moi ben. Que máis? A ver. Después necesitamos una maceta y le ponemos piedra. E poñémoslle terra. A ver, eu vou ir enseñando o que me vas dicindo. A ver. Está aí no alto a maceta. Vese un pouco. Viuse aí, verdad? Moi ben. Está... Quen plantou esa... La plantamos nosotros. Vos plantáchedes? Moi ben. Plantó la profe. Axudou vos a profe, verdad? Moi ben. Moi ben. Que máis? A ver. Y después, para que la planta esté segura, la ponemos en un capacho lleno de agua. Que este segura? Para que auga? Uxía, para que auga? Para que lle metemos auga? Ai, é auga do estanque. Por que lle metemos auga a esa planta? Que estamos experimentando? Porque é unha planta de auga. Unha planta de auga. Vale. Bueno, estupendo. A ver, chicos, que fixéchedes aquí? A ver. Fixemos unha planta Fixéchedes unha planta, Brais. que está flotando en agua. Puxéchedes unha planta Puxemos unha planta acuática en agua do grifo. en auga do grifo. A ver, esperad que vou enseñar o que estades dicindo. É como Moi ben. conseguir esa auga, a ver? Por unha mangueira que temos aquí detrás. Ah, moi ben, a ver. Hasta ali daquel grifo salía, non? Sí. Moi ben. Estupendo. E a ver, que pensades que vai a pasar con esta planta ou metela en auga do grifo? Pois que vai a flotar. Vai a flotar, si non flotando está, verdad? Xa o conseguimos. Parece que lle vai vir ben esa auga do... Medrará, non medrará, como que pasará? Medrará. Sí? Non necesita terra como... No. ¿No? É porque decides que non necesita terra, Brais? Víchedes algunha outra planta acuática? Sí. Sí. Esta. Ai, víchedes a Pero dos é a compañeiros. mesma, todos son jacintos. Que necesitan as plantas para facer o seu alimento? Auga e terra. Auga E E terra. e que máis? Eso. Sol. E sol. Esta que ten? O Mira, sol, si, non? os vosos compañeros... Auga tamén. E a terra? Sí.
En este caso, Auga e sol. e que collen da terra? Que collen da terra as plantas? Os sales minerales. En este caso, Non hai. Non colles sales minerales. entón como fan o seu alimento? Con solo auga, sol e... Non poderán coller esas sales de algún sitio? Tenemos que ver. Uy, esto hay que investigarlo, profe. Mirad, ¿De dónde salen las sales minerales? Da auga. Digo eu, si medra, quere decir que de algún sitio...